Cadena na cociña. E manos poñe na escalera, porque dende aquí vese moitísimo máis impresionante, non? Subimos a escalera para arriba, e dende aquí se poñemos as dúas mans arriba todos. Se as poñemos todos arriba. Impresionante, vea, e movemos de un lado a outro. De un lado, é sempre, mira, mira, compañero, compañero, mira, mira, mira. De un lado pa outro, así, e damos un xeito, máis xeito, máis xeito, aí. Aí, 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 dame un xeito aí. Isto é increíble, increíble. As mans de un lado pa outro, así. Aí, aí, agora as mans arriba, as mans arriba, aí. Super.